Os directos da Galega. Temos nova edición de directos na Radio Galega, tamén na Televisión de Galicia. E hoxe un placer por moitos motivos, porque eles son calidade, porque eles levan moitos anos con nós, porque é a terceira vez que están nos directos, porque son amigos. Falamos de Luar na Lubre. Teñen último disco, xa dicimos que os dous anteriores tamén nos quixeron presentar con nós, chamase Hai un paraíso, e o noso desexo é que hoxe o paraíso estea aquí, neste lugar, nesta casa da Radio Galego, neste Estudio 5, para todos vostedes, para a Radio Galega, para a xente que nos coita por internet, para a Televisión de Galicia, coa Fundación Caixa Galicia. Así que Hai un paraíso, o último traballo de Luar na Lubre. Moi boa tarde, benvidos. Somos Luar na Lubre da Coruña e vamos ofrecervos basicamente a música do noso último traballo, Hai un paraíso, e comezamos precisamente con ela, unhas cantigas do rei Alfonso X Sabio, dúas concretamente, e imos a continuar, imos agora a discos anteriores, e nos imos a facer dous temas tradicionais, o primeiro chamado Ancares e o segundo Camariñas. Para todos vos e moitas gracias por estar aquí.
suspiras. Tengo el amor ausente y estoy llorando la despedida. La despedida es corta, la ausencia larga. Quiero que te diviertas y no me olvides, prenda del alma.
Gracias. Este tema chamábase Galaecia e tamén é unha mestura de temas de traballos anteriores. Imos a continuar, pero antes de presentar o seguinte tema queremos saludar tamén a toda esa xente que nos está escoitando vía internet, que sabemos que é bastante, polo menos chegaron nos cartas á nosa páxina dicindo que iban a escoitar este concerto de hoxe, e dende aquí pois un saludo a todos eles e a toda a xente que escoita en xeral a Radio Galega. E continuamos, o facemos con un tema emblemático tamén dentro da nosa discografía, é un poema de Federico García Lorca, a música de un home moi vencellado a Galicia e ainda que arxentino, chamado Alberto Gambino, e o tema Chove en Santiago, para todos vos.
Gracias. Bueno, pois volvemos ao novo disco Hai un paraíso e este é un tema tradicional que nos incluímos, un tema moi coñecido e que nós pois arranxamos a nosa maneira, chamase Achégate e é unha letra que supoño que todos vos coñeceredes. O tema Achégate, para vos. Gracias. Bueno, volvemos atrás no tempo e imos agora con un tema que leva tantos anos como Luar na Lubre. É un tema que levamos tocando dende o ano 1988, que foi cando se formou o grupo, e que lle deu título ao noso primeiro traballo, editado precisamente nese ano. Chámase O Son do Ar, e creo que aquí en Galicia non necesita ningún tipo de presentación. Para todos vos, O Son do Ar.
Gracias. Bueno, volvemos ao novo disco Hai un paraíso e normalmente nos nosos traballos solemos coller pezas de xente que para nós ten un significado especial e versionealas, e neste traballo pois non ia ser menos. Neste caso collimos un tema de un dos cantautores máis importantes que tivo Galicia xusto cando entrou a democracia e na época anterior, pertencente pois a aquel movimento que se chamaba Voces Ceibes. Xa trátase de Miro Casabella. O seu primeiro long play, naquel momento editado, foi no ano 1977, se chamaba Ti Galiza, e neste disco había un tema fermosísimo que se chama O Meu País, e esta é a versión que nos fixemos do Meu País e en homenaxe precisamente a toda esta xente e especialmente a Miro Casabella. Neste tema contamos cunha colaboración que tamén está neste traballo dunha rapaza portuguesa que se chama Sara Vidal, que vai a cantar con todos nós e pa cal vos pedimos un forte aplauso. Alento e desalento o meu país.
Gracias. Muchísimas gracias. Unha impresionante voz. Moitas gracias. Ben agora un tema que necesitamos sempre a axuda da xente que nos bote unha má. Sempre levamos un coro maravilloso con nós, pero se non puderon vir, así que a ver si moi amablemente cantades con nós unha parte moi sinxela que fai: ai la la, ai la la, ai la lelo, ai la lam, ai la la, ai la la, ai la lelo, ai la lam. Fenómeno, chamamos o tema Now e moitas gracias porque se teño que cantar eu solo un desastre. Gracias. Gracias. Ven agora outro tema novo que está incluído no noso último traballo, Hai un paraíso. É un tema que ten unha historia pois curiosa e bonita. Nós por internet convocamos para o que quixera un concurso de letras e o que salira elexido pois formaría parte deste traballo con nós. E así sucedeu. Nos chegaron letras de todo o mundo e fomos seleccionando e a que máis nos pareceu que podía aceitarse a estos requisitos era unha letra que veu de Buenos Aires, de Argentina, de un rapaz que é neto de galegos e ademais, casualmente, parece ser que é un dos promotores ali da música celta en este país, é un arpista. O tema chámase Ua Lua.
noite de San Xoán. Cada porco nos outeiros, os carballos brandos están. Collarei folla do bisco a noite de San Xoán. Cada porco nos outeiros, os carballos brandos están. Pra fermosura, bebemos da meia-noite a frolda e auga pura. Sollo de erva preñadeira, barballo pra fermosura. Bueno, pues continuamos con outro tema tamén de Hai un paraíso, do último traballo, e este é un tema que é un alegato en contra das guerras, da fame e das desigualdades que hai todavía no planeta. Chámase No Mundo, para vos.
Ben agora o tema que lle dá nome ao traballo noso, Hai un paraíso. Este é un tema que moitos de vos o coñeceredes porque está de sintonía patrocinando o Xacobeo e está posto todos os fines de semana na Liga Profesional de Fútbol e é o que está sonando máis a miúdo do noso álbum. Chámase, de novo, Hai un paraíso.
Luar na Lubre. Hola Rosa, hola Bieito. Como nos gusta, verdade, vervos medrar día tras día e ano tras ano. Bieito que no seu día foi ata compañero noso na Radio Galega. Sí, estive unha temporada facendo un programa de música folk, que sigue todavía. Sí. Bieito, estamos volvendo a medrar, de verdade que é unha ledicia non ver como Luar na Lubre chega tan lonxe, agora vides con éxito mesmo Nova York, presentando tamén ese vídeo documental, esa película, non, que fixestes do Paraíso, creando todo un paraíso. E que esperas deste paraíso? Pois esperemos que a xente lle guste, que o ancello máis importante que ten un músico é o paraíso real dun músico e que a xente disfrute ca música que fai, é o que esperamos deste novo traballo. E que 18 anos despois vos sigan pedindo o son do ar, non? O son do ar xa non o podemos quitar, é unha especie de carne de identidade que levamos encima xa. Rosa, ti tamén sigues medrando, filla? Non, gracias a Dios parei. Si non, non sei que iba a ser de min. Bueno, que esperas ti deste paraíso? Eu penso que de verdade lle gusta a xente porque o fixemos con todo esforzo, con todo amor do mundo, non? Eu penso que lles vai chegar. Pois é unha ledicia, verdade, comprobar o éxito de Luar na Lubre por todo o mundo, xa non sei agora onde teres que ir os satélites. E nos desexando que sigades moi forte. Gracias por presentarnos o paraíso. E ven sendo xa un costume, porque o primeiro pasaba hai 3 anos, xa máis, 2 anos o último, pasaban por estes directos da Galega, o anterior tamén, e nos ben contentos de que nos presenten Hai un paraíso, todos os éxitos, Bieito, de verdade. Moitísimas gracias. Quedamos cunha máis? Pois creo que sí, hai unha máis, sí. Hai un tema máis que se chama Memoria da Noite, é unha letra de Xavier Cordal que fala un pouco de toda esta conmoción que supuxo o Prestige para os galegos. Pois con todos vos, Hai un paraíso, Luar na Lubre.
ollos abertos sobre o mar quererán pechar con as nuevas quizais os teus ollos abertos sobre o mar. Madrugada o porto despertou amor, o reloxo do bar quedou varado na costeira muda da desolación. Unimos esquecer nin perdoalo. Volverei á vida cando rompa a luz nos cos, porque nos arrancamos todo orgullo do mar, nos afundiremos nunca máis. Que na tua memoria xa non hai volta atrás, nos humillaredes nunca máis. Nos humillaredes nunca más.